Imos ver como se construe, empregando H5P, unha pregunta deste estilo, de escoller a resposta correcta entre varias opcións. Hai un enunciado e opcións onde temos que elixir a resposta correcta. Para creala, engadimos unha actividade ou un recurso, seleccionamos a opción de contido interactivo con H5P, e dentro de H5P temos que seleccionar na letra S opción Single Choice Set. Damos a usar. Para traballar con máis facilidade, ampliamos a toda a pantalla e únicamente temos que poñer o título da pregunta en sí, pois sería esa resposta correcta. Na plantilla temos que poñer dúas opcións polo menos. A primeira delas sempre é a correcta. E o resto de alternativas son incorrectas. Podemos seleccionar entre dúas ou máis opcións. Para iso teríamos que engadir máis respostas. Esta plantilla ven preconfigurada para ter dúas preguntas. Podemos engadir máis con engadir cuestións, engadir preguntas. E dese xeito, despois de contestar unha pregunta entre opción múltiple, accederíamos directamente a unha segunda, a unha terceira e as que queramos. O proceso en todas as preguntas sería igual: enunciado e as opcións múltiples, sendo a primeira a correcta. Unha vez teñamos as preguntas, temos que decidir o idioma, neste caso ben preconfigurado en inglés, temos que seleccionar o español, non está habilitado en galego. E dentro deste apartado decidimos se unha vez que contesta a primeira autocontinúa de cara á segunda ou se queremos que sexa a través dun botón de navegación. Isto é o tempo que tarda entre pregunta e pregunta e entre que contestamos a pregunta e obtemos o resultado. Non é moi importante variar este apartado, o máis importante sería configurar ben o idioma e o das preguntas. E deste xeito poderíamos facer cuestionarios deste estilo. Ao final do proceso, faremos un resumo das preguntas contestadas correctamente.